a isto, porque non sei se sabíades que hai 5 cabras, 5 cabriñas coidando do Hospital de Vigo. Escoitastes ben, Coidando do Hospital de Vigo. Esas 5 cabras andan polas inmediacións do hospital, aí vedes polos xardíns, e tenas aí pacendo, desde logo, con supervisión, pois limpan todos os campos, deixan eso estupendo e así non fai falla maquinaria ao redor do centro hospitalario. Mirade, así, pois mira, conservamos máis a naturaleza e por riba menos contaminación, todo cousas positivas. Bueno, encántame este proxecto porque además a xente que ten que ir ao hospital que nunca é agradable, isto é así, seguro que se alegra un pouquiño de ver estes animaliños. Unhas cabriñas que levan aí 2 semanas están funcionando a mar de ben, así que xa están incluso pensando en aumentar a cabana. E ollo, que estas cabriñas, Rocío, teñen a súa casetiña de madeira que se pode mover, que ali pasan a noite, e tamén teñen un coidador. E mirade por aí, porque ainda se están coñecendo, levan 15 días, pero xa veredes que ben se levan estas cabriñas co seu coidador. Estamos buscando as novas traballadoras do Álvaro Cunqueiro, pero eu non sei onde están. Están traballando, claro. Ai, aí están, pero rapazas, que facedes aí descansando? Non é a hora do descanso, do café, hai que traballar, veña. Rubén, as novas traballadoras que tes o teu cargo hoxe están un pouco de descanso, Detectaron que era do bocadillo e xa están... Adiantaron un pouco a hora, creo eu, hoxe. Non me están sacando traballo para adiante. Non van gañar o soldo, as cabriñas estas. Van a ter que ter un recorte a fin de mes. Porque estas cabras, que deberían facer aquí? Pois deberían de comer como se non houbera un mañán, vamos. Porque ademais de cuidador das cabras, ti é sardiñeiro, sabes ben que hai zonas que son complicadas, non? Hai zonas de moi difícil acceso que se resultan moi peligrosas a hora de traballar. Isto axúdanos a que as cabras fagan o desbroce de xeito natural de todas as zonas verdes, sobre todo na zona de taludes, que son zonas con un gran desnivel. De momento hai 5, é un proxecto piloto, e se sale ben, o hospital ten moita zona verde, tan pronto se adapten, a idea é leválas a zonas de pastoreo. Este é o chalé que teñen aquí montado. Como podes ver, esta é a vivenda que lle habilitamos, lle construímos aí a súa auga, as súas berciñas, e logo intentamos que coman o que sería a materia verde, que está fora, a materia vegetal. O seu traballo. O seu traballo, exactamente. Bueno, vemos que por aquí teñen traballo, pero despois, unha vez que vayan para lá, van ter chollo, non? Sí, a ver, poden ter moito chollo porque as zonas verdes do hospital, 124.000, evidentemente non van a ser capaces de facer desbroce en todas as zonas. As zonas que máis nos interesan neste momento son os taludes que están en frente a urxencias polo desnivel que teñen e a zona boscosa. Arrancamos con 5, según como vai o piloto, pois é posible que se poida ampliar, pero bueno, vai haber que seguir combinando tareas de ecopastoreo con tareas en zonas llanas con tareas de desbroce. Preciosas, bonitas, además tienen un pelaje precioso, ¿verdad? No sabíamos de quién había sido la idea, si del hospital o de... Ah, pues muy bien. Yo las vi al pasar un día en el coche y esta amiga que vive aquí al lado le dije, yo he visto las cabritas tan riquiñas que hay ahí. Y dijo, pues vamos a verlas. Ya que estades, nova atracción turística. Venga, unha atracción. Na casa había 2 cabras antes de nacer eu. Agora hai por ali 15 galiñas, 30 polos, pero non cabras. Hai que andar un pouco detrás delas. Sempre se vai a correr detrás delas, pero sean galiñas ou sea o que sea, ou cabras ou ovellas.